A min Pato me enseñoume moito, porque ao final compartes moitos entrenos. Sí, o moitas Pato, horas. Pato, ao final é un tío, joder, un porteiro como a Copa dun Pino, é unha lenda viva en Compostela daquela. Ti en algún momento, pensaches que lle podías joder o sitio a Pato? A ver, había entrenos que te ves genial, pero ti tens que ser consciente de que non chega con eso. Hai un rol, claro. Hai un rol que, aparte, ten peso no vestuario. Non é como se chegamos dous porteiros daqui de Santiago a outro, ten peso no vestuario. Acaba de ascender co equipo, é importante para Iago. Xoga o que quere Iago, eu tuve que aprender o que xoga Iago. Ahora darlle ben cos pés e tal. Un poquinho, bastante mellor. Bastante mellor, que eu era no Alenteiro collía, non levantaba a cabeza. Era, bueno, buscamos ali, estaba Johnny Guadir. Johnny Maguizano. Aprendí moitísimo primeiro que a xente se frustraba comigo tamén, porque decía, claro, eu cos pés. Sentías presión? Bueno, presión poñame eu, creo que máis que poñerme a eles.